O polígono empresarial do Carballiño conta xa coas instalacións dun viveiro empresarial, o primeiro deste municipio. Así, coa axuda económica da Xunta de Galicia, pronto será unha realidade para o emprendemento. O espazo será para 3 empresas de tamaño medio, o único custo que terá que asumir serán os gastos correntes. Neste momento poden ter cabida 3 empresas, son naves de 70 metros cuadrados e servicios comuns, o que é baño, o que é, bueno, todos os servicios necesarios para o funcionamento das empresas. Entón, xa digo, son empresas pois dun tamaño medio, 70 metros non é unha superficie exagerada, pero que, bueno, vai a permitir, pois, dende un pequeno taller mecánico a calquer tipo de actividade, bueno, a que se lle pasa xente pola cabeza, poderla desarrollar, ver se funciona no mercado, ver as potencialidades e posibilidades que ten ese proxecto empresarial e unha vez que ese proxecto empresarial está en marcha, pois o que dicía, terán que xa instalarse pola súa conta e constituir unha empresa máis do tecido industrial do Carballiño. Entón, bueno, o importante é que o coste de aluguer da nave é cero e o único, bueno, que se plantexa aí pois son pagos de enerxía, bueno, o que é necesario para o funcionamento diario. O Concello xa conta cunhas bases para a adxudicación desas 3 vacantes. Todos aqueles que estean interesados contan cun período de 3 anos para desenvolver o proxecto con garantías e poder voar sós. As bases serán públicas en breve e as obras están a piques de rematar. Bueno, son unhas bases abertas, basicamente son as que imperan en todo tipo de viveiros que hai nos distintos polígonos industriais de Galicia e son unhas bases moi abertas que o que busquen e o que persiguen é que se instalen canto antes emprendedores novos. Eu creo que é un modelo moi interesante, teñen 3 anos para desenvolver e asentar o seu negocio e unha vez que ese negocio está lanzado e funciona, pois é o momento de mercar unha parcela no polígono e instalarse ali. Entón, bueno, hai interesados xa, xente que xa está preguntando e xa digo, as bases saldrán en breve, a obra debería estar rematada. Eu penso que a finais deste mes, como moito, a primeira semana de novembro, e, bueno, eu creo que é unha infraestructura importante para seguir apostando polo desenvolvemento industrial do Carballiño.